Benvidos a estes minutos de curiosidade pola nosa lingua. As mulleres francesas e inglesas perden o apelido ao casaren. As mulleres galegas aínda lle lo transmiten aos fillos. Pero chegará un momento en que todos os franceses se apeliden Dupont e todos os galegos nos apelidemos Rodríguez. Hai uns anos houve unha iniciativa que converteu unha empresa de transportes en abandeirada da cultura de Galicia. Disto é do que lles queremos falar hoxe. No total da poboación galega contabilizamos máis de 42.000 apelidos. Esta cantidade está formada, na súa maior parte, por un grupo moi pequeno de apelidos que se repite moitas veces. Pola contra, temos moitísimas formas que só aparecen unha vez. A desproporción é tal que o corpus dos 200 apelidos máis frecuentes en Galicia supón o 62% do total das ocorrencias. O apelido máis frecuente na nosa terra é Rodríguez, seguido de Fernández e González. Por efectos estatísticos, estes apelidos iránse facendo máis e máis frecuentes, ata que dentro duns séculos todos nos acabaremos apelidando igual. Deste xeito, os apelidos perderán a súa función identificadora, que é a súa razón de ser. É tamén por esa razón pola que é importante preservar os nosos apelidos propios. Ben falado. Bueno, era unha empresa, un empresario un pouco atípico, o sea, eu viví profesionalmente o piano bastantes anos. Houve unha necesidade na miña casa que alguén se fixese cargo da empresa, de poñer unha empresa que podía espallar por toda Galicia calquera cousa, e daí surdiu a idea dos contos do Castromil. Pois foi unha idea preciosa e moi exitosa, e que produxo en mí unha satisfacción enorme, que fóramos os causantes de que moitos sitios galegos, moitas aldeas, moitas cousas, o primeiro libro que entrou nesa casa fose un conto do Castromil. Bueno, eu creo que eran unhas tiradas de 10.000 semanais, esgotábanse rapidamente. Eu sempre dicía, dade os libros sin control, é dicir, regalade libros que o que non nos lea xa os tirará, e xa haberá alguén que os recolla, entendes? Titular os autobuses con nomes de persoeiros galegos, as follas de ruta, todo, e por suposto os billetes nas administracións, todas as propagandas e horarios e todo. Eso galeguizouse absolutamente todo, absolutamente, non, sin unha transición, sin un paso previo de adaptación, non, foi repentino e normal. Cal é o cuarto día da semana? Xoves. Como lle chamamos ao home que traballa no mar? Mariñeiro. Un doce pequeno, duro... Caramelo. Pues como sabes? Ata hai ben pouco, na provincia de Pontevedra, era ben frecuente chamarlle faro a calquera xornal e Castromil a calquera autobús. Autobús ou cousa voluminosa. Lembro oírlle dicir a unha nena en Pontevedra dunha vez: miña nai ten unha amiga tan gorda como un Castromil. Todos os xogadores de cartas saben que deixar un contrincante sen facer un xogo é, dice, mandalo a noia
ou mandalo ao zapateiro? Pois dunha vez en Vigo, nunha partida de cartas, vin que un xogador ameazaba a outro con esta frase: "Voute mandar a noia sen baixar do Castromil".